Boas tardes a todos, benvidos de novo. Esta é a última ponencia do día de hoxe, a última ponencia das nosas xornadas que agardamos que disfrutarades. Fago un breve inciso para lembrarvos que despois da ponencia de María Luz Loureiro teremos un petisco no Eurostars, no hotel. No Gran Hotel. Vale, e agora teño o prazer de presentarvos a María Luz Loureiro García, é licenciada en Economía, é catedrática en Economía na USC dende 2017. Os seus campos de investigación son Economía de Enerxía, a Economía Ambiental e Economía Agraria. Fixo o traballo de impacto ambiental e económico do buque Prestige e é experta en Economía Ambiental. A súa ponencia vai versar sobre a valoración do territorio dende unha perspectiva da provisión dos servicios ecosistémicos. Agardamos que vos guste e moitas gracias. Bueno, moitas grazas a vos, moitas grazas por terme aquí, boa tarde. Son a última e disfrutei moitísimo da ponencia previa, así que eso xa me serve de punto de arranque. Así que moitas grazas de verdade por vir. Son da Pontenova, teño que decilo, provincia de Lugo, nacida en Lugo, fundamental Lugo para min, é o meu punto de referencia en territorio e en moitas outras cousas. Así que moitas grazas. Bueno, pois eu vou a ser un pouco breve, contar un pouco que está a pasar no mundo con respecto á xestión do territorio, respecto a este novo cuño que se chaman servizos ecosistémicos, pero non é máis que outra cousa, algúns conceptos que xa vimos con novos nomes, non? Entón, vou a poñer unha pincelada para tratar de indicar que o que estamos a buscar hoxe en día desde a perspectiva económica, cando menos, é unha visión moito máis integrada do que é territorio, para entender como valorizalo, entre outras cousas, e para reducir todo o que son eses conflitos inherentes aos usos múltiples do territorio. Entón, eu aquí trouxen a colación ao que é a definición de servizos ecosistémicos, entendendo que son todos aqueles que se derivan do uso e do territorio en si mesmo. E teñen unha gran amplitude. Entón, son servizos moi heteroxéneos, xa para empezar. Nun mundo idílico, teríamos que o mundo forestal podía convivir perfectamente nun mundo idílico, insisto, o forestal industrial conviviría ca silvicultura máis tradicional, ca agricultura, pois cos campos de millo, e co ambiente rural, subrural, e incluso con zonas de alta densidade urbana, nun mundo idílico. Nun mundo idílico tamén veríamos que os recursos serían infinitos. Ningún deles competiría con ningún outro. Neste mundo idílico, pois as árbores medrarían suficientemente, captarían suficiente CO2, teríamos moita biomasa, teríamos moita biodiversidade, non habería competencia entre especies, sería perfectamente fantástico, de forma que os recursos foran ilimitados. Este non é o caso, e xa sabemos que non é o caso. Estamos nun mundo con moitísimas friccións, con moitísimos entramados, con moitos recursos, pero moitos usos alternativos. Tal é así que o mesmo ecosistema, un monte, por exemplo, pode ser utilizado para a productividade, fixación de carbono, pero pode ser tamén utilizado para a preservación da biodiversidade, pode ser utilizado para lecer, para pasear, pode ser utilizado ou necesariamente temos que consideralo como fonte de recursos de protección acuífera, etc., etc., etc. Entón, como poñemos nunha economía moderna, nunha economía sofisticada, todos estes bens e servizos articulados de xeito que non haxa conflito entre eles? Iso é bastante complexo. E como entendemos entón esta perspectiva de, en inglés lle chaman land, territorio, tan multidimensional? E que configura o territorio? Falaban antes dunha forma preciosísima sobre o que son espazos culturais, pero é que hai moitos espazos. E algúns ámbitos moi interesantes do noso espazo cultural veñen definidos pola xeorreferenciación que temos, polo clima, polos recursos naturais, pola utilización dos mesmos. Estes días estás a falar moito de auga en España. Temos unha sequía sin precedentes. E un dos elementos máis importantes do espazo cultural galego e da xeografía galega é precisamente a auga.
Cando cambia a auga, cando cambia a precipitación, cando cambia o clima, teremos unha paisaxe completamente distinta. E a raíz de aí teremos outras circunstancias, teremos servizos ecosistémicos distintos. As nosas árbores non medrarán tanto porque non hai auga. Probablemente teñamos máis plagas forestais tamén. Teremos outra diversificación de servizos culturais. E o espazo probablemente se empregue de xeito distinto. E é todo isto que temos que considerar. Como facemos logo para que non haxa tanta reducción en determinados servizos ecosistémicos que son fundamentais. Por poñerlles un exemplo, estamos ante unha crise gravísima da biodiversidade. Non só cambio climático. Cambio climático é a crise de biodiversidade van da man e se está a falar da sexta extinción de especies. Máis do 58% de mamíferos xa desapareceron da Terra. É un proceso moi rápido con consecuencias moi relevantes. Estamos vendo tamén, aquí na provincia de Lugo, vese, problemas de biodiversidade relacionadas caos polinizadores. Temos unha crise moi seria nos polinizadores, que definitivamente arrastrará outras crises no mundo agrario. Estamos vendo tamén que os nosos acuíferos están menos cheos do que é habitual, incluso na zona cantábrico-atlántica. Entón, hai moitas sinais que nos están a falar de que, coidado, este sistema tan idílico no que pensábamos que estábamos pode ser que se este rompendo. Entón, é necesario buscar unha versión máis integrada da xestión e pensar en territorio como esta unidade xeográfica que nos proporciona a infinidade de bens e servizos. Algúns deles que estamos moi acostumados a ter. Produción agraria, por exemplo. Pero outra que é intangible é tanto ou máis relevante que a primeira. É fundamental para o noso soporte humano. Entón, como facemos? E como miramos o territorio desde unha perspectiva máis ecléctica que nos permita incluir todas estas variedades de servizos ecosistémicos que precisamos e que precisamos máis que nunca? Bueno, pois teremos que facelo con certa priorización. Un exemplo claro tamén está nas rías galegas. Temos nas rías, por exemplo, o mexilón, vale? As bateas con mexilón. Temos turistas que pasan que disfrutan do lecer. Temos bañistas, temos os pescadores, temos os mexiloeiros, temos a conserveira ao carón, e todo no mesmo espazo en clave xeográfico. E todo non é posible. Entón temos que priorizar. E como priorizamos? Poderíamos empregar criterios económicos, criterios culturais, criterios ambientais, pero é preciso ter unha determinada priorización. Porque do contrario, o que estamos a ver é que temos esta visión fraccionada dos ecosistemas e da súa xestión que nos está facendo moito mal. E tal é así que en vez de ter esta visión integrada que nos achegara a ter un cumprimento dos obxectivos ODS, o que estamos a ver é que en vez de achegarnos cada vez máis a cumprir os ODS, en moitos deles nos estamos afastando dos ODS. Como é posible? É que o que acabamos de pasar, co que sufrimos durante a COVID, que está a pasar logo para non reaccionar. Entón, un pouco, a idea que se propón aquí, ou que se propón esta visión máis integrada, é a consideración dos distintos servizos ecosistémicos. Agora, como lles indicaba, basicamente brilamos polo non cumprimento dos ODS. España empezou o ano pasado por fin a reducir emisións de CO2, pero ata agora foi en tendencia ascendente. E como a eso, moitos outros indicadores. O indicador número 11 é de cidades sostibles. E aí sí se fixeron avances, como vamos ver. Pero hai outros indicadores, como do 6 a auga, onde realmente a situación é moi precaria. Se tiñamos como obxectivo para 2030 que todas as familias en España tiveran acceso a auga potable sin restriccións, hoxe temos en torno ao 45% da poboación en España vivindo con restriccións de auga. E é un círculo vicioso. É un círculo vicioso porque se non se corrixen estes impactos, cada vez temos máis agresión ao medio, cada vez temos máis cambio climático e cada vez, por exemplo, neste caso da Amazonía, cada vez temos menos captación de CO2.
E, por tanto, cada vez temos máis cambio climático. E como temos cada vez máis cambio climático, temos menos produción dos ecosistemas. Por tanto, necesitamos erosionar máis o medio, necesitamos talar máis árbores, tratar de plantar máis hectáreas, e así sucesivamente. E este círculo vicioso que se ceba en sí mesmo xenera máis e máis CO2 e menos servizos ecosistémicos diversos. E, dende o punto de vista da arquitectura, do planeamento, tense feito moito, moitísimo nos últimos anos. Tense feito moitas cousas. Non traballo nese ámbito, pero é un ámbito que me parece moi interesante, moi agradable. Teño visto construcións sostibles moi integradas nos medios, moi respetuosas cos medios, pero non somente co espazo cultural onde proceden, senón ca natureza, e que se integran e vertebran completamente na natureza. E hai moi bons exemplos diso. Temos visto tamén como se adaptaron as cidades ao cambio climático, como os arquitectos novos e as arquitectas xeran ideas para ter distintos lugares, terrazas, áreas verdes, infraestructuras verdes, etc. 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 Estamos vendo un proceso de adaptación nas cidades moi interesante. Non só tamén en canto a arquitectura per se, senón tamén a restauración dos distintos edificios que permite que sexan máis sostibles, que consuman menos enerxía e demais. Este é o caso da construción ecoeficiente, onde se ten feito, efectivamente, avances moi importantes en termos de xestión enerxética, fundamentalmente. Pero, ollo, que a xestión da auga é aínda moito máis importante e aínda temos moito espazo de mellora para a xestión da auga. Obviamente, nas passive houses, en moitas casas, xa está todo integrado, pero, definitivamente, a xestión dos recursos hídricos vai ser o problema dos vindeiros anos. E aí temos visto tamén desde a arquitectura como tamén se traballa en distintos planeamentos das cidades máis intelixentes. Como se fala abertamente da cidade de 15 minutos. Esa cidade tipo onde en 15 minutos tes todos os teus servizos cubertos. Por qué? Porque necesitamos reducir emisións de transporte, sí ou sí ou sí. En torno ao 35% das emisións de España son de transporte. Transporte privado. Entón, por tanto, é fundamental evitar todo este tipo de todo transporte que se xenera a raíz do automóbil e demais. Entón, estas cidades máis pequenas ou cidades dentro de cidades, núcleos dentro de cidades que sexan autónomos, con espazos polivalentes, é o que máis está a ver. E é un ámbito tamén onde a arquitectura está producindo moitas solucións e moitas suxestións para o futuro, para evitar especialmente emisións e xenerar tamén, por suposto, mellor calidade de vida. Pero ben, hoxe collín este mapa porque me parece bastante interesante que teñamos unha das capitales máis grandes de España onde din abertamente que a auga lles vai chegar por barco. Vale, e temos en torno, nos din aquí, en torno ao 45 ou 35% en déficit hídrico. Este é un mapa de decembro. Xa aumentou o déficit hídrico en España desde aquela, en pleno inverno, quero lembrarlles. En pleno inverno. Hoxe me entrevistaron na radio e me preguntaban sobre as mortes ocasionadas polo cambio climático en España. E o ano pasado houve máis mortes ocasionadas por cambio climático que, por exemplo, por cancro de mama. Entón, aí estamos. Por que lles conto todo isto? Porque é fundamental que sigamos empurrando e que sigamos ofertando solucións responsables. E hai moitas solucións responsables. Na propia arquitectura e planeamento teñense feito moitas. Este é un pequeno exemplo, sen embargo, como as solucións responsables poden chocar ca demanda do urxente, ca demanda do lecer, ca demanda da fascinación. Acábolles de amosar a foto dun país con un grandísimo déficit hídrico. Sen embargo, é un dos países en Europa onde máis está aumentando a demanda de piscinas privadas. De feito, hai lista de agarda para piscinas privadas. E, de feito, pois miren vostedes, este é un exemplo de publicidade, xornada plage, portas abertas, piscinas privadas. Cecais non é acaído de todo este tipo de demanda, e teremos que educar a demanda, porque nun país como acabamos de describir, ao mellor non é óptimo este tipo de utilización do recurso auga.
Entón, onde están a facer máis para ter unha visión máis holística, máis completa, que pense en auga, que pense en xestión de auga para o futuro, que pense en produtividade da terra sin erosión, que pense en boa xestión dos montes e en preservación da biodiversidade. Pois traigo esa colación un pequeno fragmento que ven dun país que habitualmente non é especialmente verde, deixenme dicilo así claramente. Pero trátase do Reino Unido, onde hai cousas que sí que fan moi ben. E a partir do Brexit e a partir da COVID, deronse conta que literalmente son unha illa aillada. E isto ten serias connotacións para o uso do territorio, para a priorización do territorio, para ver que fan e para entender que faz en situacións de emerxencia onde non che pode chegar nin a auga por barco, porque non hai transporte. E aí se están diseñando solucións superinteresantes de como xestionar o territorio. Un territorio que é finito, un territorio que está machacado en algunhas situacións, deteriorado, un territorio que hai que restaurar, un territorio que hai que xestionar moi ben, porque é un territorio moi finito para necesidades casi infinitas, se me permiten. E o Parlamento Británico paseou unha serie de directrices polas cales agora mesmo é necesario ter unha visión como a que acabamos de presentar, de servizos ecosistémicos, e tratar de entender un pouco o valor completo de todo este territorio que teñen, e como priorizalo. Entón, por tanto, onde construir, e onde non construir, e como facer. Entón, esta é unha nova visión que sale do Reino Unido, pero xa hai outros países europeos que están mirando, a Unión Europea obviamente está mirando para eles, que ten, sen embargo, xa serias connotacións dentro do país de como funcionan as cousas. Claro, se fan o mellor que teñen co territorio que manexan, van ter que tomar restriccións. Este é un pouco na páxina do Ministerio, teñen este texto que é buscando unha área común, integración dos datos, da ciencia e da innovación para o mellor uso do solo, do territorio. E ese nexo ven dado por aspectos científicos, socioculturais e ambientais que tratan de poñer en conxunto para optimizar o uso do territorio, desde esa perspectiva múltiple. E esa perspectiva múltiple, obviamente, chama a un cambio cultural. Agora xa non é así que ti podas construir unha casa donde consideres máis convinte. Hai moitísimas restriccións que veñen relacionadas co valor dese territorio. E valor entendido non por prezo de mercado, non. Valor entendido porque pode haber un acuífero debaixo, que tamén habería aquí moitos problemas. Valor entendido porque pode haber biodiversidade de interese, sin que teña ningún tipo de protección concreta, pero de interese. Pode ser unha zona de cultivo rica, por tanto, atención, ou que teña capacidade para ter cultivo. E así van priorizando onde se pode construir e onde non neste país, que agora ten máis poboación e menos recursos. E un dos exemplos que lles traía a colación é a implicación que isto ten. Priorizar a paisaxe, priorizar o territorio por servizos ecosistémicos xerados. A raíz desa priorización tamén existe moito regulamento. Certo regulamento que teñen fai referencia á protección da biodiversidade innata á toma de calquer decisión. E foron un tanto estrictos neste senso e determinaron o seguinte: independentemente de que vayas a construir nunha zona que non sexa protexida, vas a ter que asegurarte que a biodiversidade que ti destruyas ali ten que ser compensada de algunha maneira. Como que compensada? Imaginemos que facemos aquí pois unhas boas casas, etc., e debaixo, pois, ou ao redor, ao carón noso, pois había pois aves, unha biodiversidade animal interesante, vale? Pero tampouco espectacular no senso de protección. Bueno, a lei en Reino Unido nos dice que temos que evitar a perda destes hábitats. Entón, implica que o constructor ou desenvolvedor dese proxecto ten que investir noutra zona equivalente, facer unha inversión para que equivalia ao prezo, que equivalia á perda do valor da biodiversidade afectada noutra zona.
E así sucesivamente. Entón, agora están a tratar de minimizar a perda de servizos ecosistémicos. Incluso aqueles que non teñen ninguna figura de protección per se. Obviamente, isto vai traer dificultades de implementación. Hai que ser realistas. Pero xa se está a ver que existen determinadas tendencias no mercado. Xa se escollen as terras onde un vai a construir novas vivendas de maneira un tanto distinta que se acostumaba a facer noutros estadios previos onde había moita máis liberdade de escoller. E a súa vez tamén potencian algo, que é a restauración das vivendas antigas, a restauración dos lugares que les chaman brownfield, campos marrós. É dicir, lugares tamén onde houbo implementacións industriais, antigas fábricas abandonadas, edificios abandonados, polígonos industriais abandonados. Estos entran nunha listaxe prioritaria que o goberno está a poñer para que sexan puntos fundamentais onde se poda empezar a construir e reconstruir de novo. Entón, isto é moi novo, xa lles presentei que é do 2023, pero aínda así xa se ven pois como hai certos movementos no mercado británico na construcción, no que é o asesoramento, no que é a análise e a percepción do valor do territorio. En España aínda non estamos lexos de ter esta visión holística, tampouco sei, son eu quen para decir cales son os pros e os contras de tela, porque, como ben decimos, é un novo paradigma. Pero ben é certo que os nosos veciños portugueses xa están a explorar como é o seu territorio de rico na provisión de distintos servizos ecosistémicos. E aquí lles deixo, por exemplo, algúns exemplos ou algúns mapas dos meus colegas portugueses onde din as zonas máis importantes para a regulación desde a perspectiva climática son as que están en verde, porque é onde hai máis monte, onde hai máis poder de captación de CO2. Aí, por exemplo, regulación de secas. Por qué? Porque é onde máis humedade hai no territorio e aquí é máis seco. Alá. E teñen todos estes series de servizos ecosistémicos preparados. Para a alimentación, cales son as zonas máis relevantes de servizos de produción de agrarios? As que están en verde. Estos son onde máis o territorio pode axudar a preservar a erosión ou onde está en mellor calidade para preservar erosións. En Galicia, obviamente, non temos estas clasificacións. Miramos os usos do solo desde outra perspectiva bastante distinta, unha perspectiva moito máis utilitarista de cultivos ou simplemente de utilizacións, pero non de usos potenciais ou de servicios potenciais a extraer deste territorio noso. E xa para concluir, decirlles que efectivamente este é un cambio de paradigma que vai moi rápido, que implica pensar nunha vertente distinta, implica considerar o territorio en toda a súa dimensión productiva, tanto de bens e servizos que teñen un mercado como outros que non teñen un mercado, como falábamos a biodiversidade, a protección á biodiversidade, ou ámbitos culturais que son de extremada relevancia para unha comunidade étnica concreta. Todo isto vai rápido, Europa está reaccionando desta maneira con esta visión un pouco máis integrada, e simplemente traía a colación porque realmente, como di a pancarta, o clima está cambiando, cambiémonos tamén e fagámoslo rápido, porque senón non teremos probablemente moita capacidade de maniobra. E isto eran así un pouco as ideas que lles quería contar hoxe, venres ás 8:20 da tarde. Moitísimas grazas e quedaremos en contacto para por agora as preguntas e calquer outro comentario ou suxestión que poidan ter. Graciñas. Mira, os modelos dos que estamos a falar non os estamos vendo desde o seu comezo, estamos vendo de feito desde o seu final. Claro, hai un dito que di, cando vexas o teu veciño afeitar, pon as túas barbas a remollar, lóxicamente. É dicir, ti mencionaches aí o caso de Gran Bretaña, das medidas que están a adoptar, etc., etc.,
Pero, claro, eles ven eso xa como que o modelo desde o final, non desde o principio. Sí. O modelo desde o principio non o ve ninguén. Quer decir, sí, sabemos que os recursos se esgotan, sabemos que os modelos terminan por degradarse, etcétera, etcétera. Pero eso nunca o podemos ver desde o principio, sempre temos que ver desde o final. E, desgraciadamente, estamos vendo todo sempre desde o final, non desde o principio. Sí, ten razón. No caso británico, o que foi un despertar absoluto foi a COVID. E o feito de que eles son un país importador neto de alimentos. Importan en torno ao 70% de alimentos. E cando foi a COVID, tiveron os supermercados desabastecidos en bastantes meses. Por que? Porque non había comida. Literalmente. Entón, tiveron que axustar a oferta de produto nacional como puideron. Obviamente non pasaron fame, pero as importacións cortáronse e importan en torno ao 70% do seu alimento. Elles fixo replantexarse moitas cousas, especialmente agora que non son parte da Unión Europea. E ten razón vostede que vemos todo dende o final, dende que xa pasou. Por iso trouxen a exemplo o da auga en Galicia. Vale? Porque por agora temos recursos hídricos suficientes, pero é extraordinariamente triste ver que non nos estamos manexando como se foran escasos. Aínda non temos a concepción de que poden ser recursos escasos. O verán pasado, unha gran parte da nosa comunidade autónoma estivo en alerta de presequía e sequía. Este ano probablemente pase o mesmo. E que estamos a facer ca auga doce que nos sobra? Tirala ao mar. Iso é imperdoable, permítanme dicilo, porque require de inmediato un cambio de hábitos, un cambio de xestión da auga moi importante. E é fundamental que o atañamos canto antes, porque senón nos vai a pasar como o mellor en Barcelona, que pensaban que nunca chegarían a tal, pero aí están. Sí, ten toda a razón. Pero aínda así confío que desde Galicia poidamos aínda facer cousas, porque estamos nun estadio previo a estas circunstancias que estamos a ver, e que se somos unha sociedade que quere o cambio, deberíamos pensar en primeiro xestionar mellor o recurso ouro, o recurso auga. Auga, tan obvio como a eso. Estamos a facer unha labor, no meu humilde entender, moi pésima. Entón, para min é moi preocupante eso. Bueno, o problema da auga en Galicia eu considero que é gravísimo. En primeiro lugar, desde o punto de vista climático, está habendo un cambio de patróns na distribución anual das precipitacións. Sí. Iso significa que vamos de cara, falando clarísimo, de cara a unha mediterranización do noso clima. Totalmente. Vai a chover antes chovía máis no inverno que nas outras estacións, había de feito unha distribución bastante equitativa da distribución de precipitacións ao longo das estacións do ano, e agora estamos a ver que esa distribución das precipitacións ao longo do ano concéntrase, pois, basicamente no outono. Correcto. No outono, iso é grave. Por qué? Porque vamos hacia patróns de clima pluviométrico mediterráneo. Correcto. Bien, ese é un problema. Pero hai un segundo problema aínda se cadra tan grave, ou máis grave, non a cantidade de auga que precipita en Galicia, porque a cantidade de auga que precipita en Galicia, eu polo que teño observado, non hai grandes variacións na actualidade ao que sucedía hai 30 ou 40 anos. Certo. Eu nas estacións pluviométricas que teño observado vexo que prácticamente a cantidade de sí. non a distribución, a cantidade de precipitacións é prácticamente a mesma. É dicir, non hai unha variación moi grande, que digamos. Pero hai outro problema gravísimo no caso da auga en Galicia, que é a contaminación. Totalmente. Iso sí que é un grave problema. Totalmente. Non puxen mapas de calidade da auga, pero efectivamente ten vostede toda a razón. E temos un problema moi importante donde falta meter máis recursos tamén para estudar a magnitude do problema, porque temos contaminación tanto a nivel costeiro como a nivel interior. E a nivel interior está moi pouco estudada e moi pouco documentada. Ten toda a razón. E todo tipo de contaminación tamén temos, non soamente nos ámbitos urbanos, como mellor se está pensando. Entón, ten toda a razón, sí. E é un problema gravísimo, no meu humilde entender. Bueno, é que eu vivo nun concello, non é o de Lugo, concretamente, vivo nun concello no que queren realizar agora neste momento a cuarta captación de auga de ríos. A cuarta,
Entón, claro, sempre lle estamos protestando, algunhas persoas lle estamos protestando ao alcalde de que esa non é a solución. A solución é o saneamento integral das concas fluviais. É dicir, hai unhas concas que abasteceron sempre a esa poboación, esas concas están moi contaminadas pois por contaminación agraria difusa, por outro tipo de industriales, de depuradoras, bueno, etcétera, etcétera, etcétera. De uso de pesticidas, herbicidas, fungicidas e toda a mierda que se utiliza en el campo. E claro, estamos dicindo, primeiro hai que sanear as concas fluviais. Primeira cuestión. Unha vez que se sanean as concas fluviais, temos auga. Pero non queren ir por esa solución. A solución que eles ven alternativa é captar novas augas en novos ríos. Xa, entendo. Hai moitos problemas, como vostede está indicando. Unha delas tamén é eso, a perda do saber popular en torno á xestión da auga. E que pasa a todos os niveis, non só na administración pública, no nivel máis arriba, pasa tamén abaixo, nos agricultores. Perdeuse a cultura das quendas da auga en moitas zonas, na miña, por exemplo, xa non temos quendas da auga, non se sabería ni como recuperar todo eso. Entón, sí, é un problema. E é un problema que podían resolver tamén desde o punto de vista político, político e económico. Sí. É dicir, produtos que veñen de zonas contaminadas debían de ser máis caros. Totalmente. Bueno, eu era unha pregunta relacionado con medioambiental e tamén relacionado co anterior ponente, que como íbamos así moi xustos de tempo non quixen meterme moito en vereda. Preocúpame a nivel medioambiental, a parte da auga, que sí, tamén. Ela estuvo falando do plan eólico, plan forestal, varios planes por aí, e a min chamame especialmente a atención, porque igual me afecta lateralmente agora, a implantación dos parques eólicos, a proliferación de implantación de parques eólicos que nin sequera respetan, que xa sei que non tiñan nada en conta polo que acabas de explicar, o paisaxe cultural. O anterior plan eólico non tiña nada en conta o paisaxe cultural, pero aínda así nin sequera se respeta agora na implantación ese plan eólico. Entón, a min chama a atención de que non haxa ou unha reacción social ou de algún outro tipo máis patente en contra de esa invasión eólica de alguna maneira, cando xa non a houbo, polo que vin, nin protexendo o Camiño de Santiago. O sea, se nin siquiera se considerou a vosa opinión para a protección do Camiño de Santiago, que pasa con esas previsións eólicas? Ou que opinión vos merece a vos que tería que pasar? Xa, bueno, pois noutros países o que se ten moito en consideración é a opinión da cidadanía, como punto cero. Punto cero, opinión da cidadanía. E aquí, por exemplo, para definir, delimitar zonas con máis valor versus menos, é moito a cidadanía. Non é ningún plan administrativo político, etc. É a cidadanía que dice que culturalmente aí se teñen posto patacas, aí saben que hai tal cousa e tal especie, e moito é sabiduría popular que despois fornece as institucións de maneira caída. Entón, volvendo á túa pregunta, que pasa aquí? Que pasa ca cidadanía aquí? Bueno, tivo algo máis de reacción que noutras circunstancias, pero ben é certo que ao mellor non se dan conta da magnitude do problema e só miran se hai un parque eólico perto de onde eles viven ou elas viven, non? É un problema, é a proliferación do eólico tal como está concebida un potencial problema? Pode selo, pode selo. Cal é a solución? A solución é complicada porque ben é certo que faría falla unha mellor representación do que son os interesados, e os interesados pois en moitas ocasións non amosan o que é, bueno, pois o seu descontento popular con estas medidas, non? É complexo, é un problema moi complexo. Temos que tamén definir para que producir tanto, esa é outra cuestión. Temos que elevar o debate. Bueno, se vostede quere que me especialice en eólicos, canto me pagan por isto? Se me interesara.
se me interesara. O mágoa de todo isto é que aínda non sabemos canto nos pagan por isto. Como sociedade falo. Canto nos pagan por isto? Porque non precisamos tanta capacidade enerxética. O sea, somos excedentarios xa, e máis que o seremos. Entón, se producimos eso, e o noso PIB galego en produción de enerxía limpa, se decidimos culturalmente especializarnos neso, vale, cal vai ser o retorno á sociedade? Eso é unha pregunta, eu penso que importante. Porque o que non penso que debemos seguir empregando son recursos, ben sexan privados ou públicos, para fornecer determinados intereses industriais. Iso ten que quedar máis claro no papel, independentemente de como se fagan as cousas. Eu penso que a visión da cidadanía ten que establecerse de maneira moi clara. Eólicos pode haber en moitos sitios, pero eu coñezo eólicos en zonas altamente poboadas no norte de Europa onde a poboación local fixo un referéndum e decidiron se o querían, non o querían e por que o querían ou non o querían. Ese gostaríame que fora o debate aquí. Constructivo, elevado, pero así. Quérelo, non o queres e por que o queres ou non o queres. Sí. Vamos a ver, parte do problema está no sistema no que vivimos, non? O sea, o sistema económico, capitalista, liberal, etc., ten capacidade para utilizalo todo, e todo é visto como un recurso productivo, é dicir, todo o territorio, o patrimonio, a natureza, e incluso aqueles argumentos que en principio irían en contra desta devalo productivista son capaces de reconfiguralos e darlles a volta. Eu falaba de como de pronto hai un interés polo patrimonio cultural do litoral, que hasta ahora daba igual, pero se vincula a unha utilización de esos bens que se van a proteger nun espazo do litoral que teóricamente está limitado, o sea, non se permiten esos usos. Entón, de pronto, hai un interés polo patrimonio cultural no litoral porque así, como os protexemos, podemos introducir esos usos. Pero iso mesmo se fai con enerxía eólica. É dicir, o argumento é temos que producir enerxía limpa, enerxía sostible e tal. Entón, é dicir, calquera oposición a eso é unha oposición a estas cuestións ambientais, etc. Pero o mesmo pasa cos servicios ecosistémicos. O sea, eu lín argumentos así sobre a importancia que ten como depósitos de carbono o eucalipto e a súa capacidade de fixar carbono moi superior ao resto. Entón, eso justifica que temos que plantar moito eucalipto porque estamos contribuindo a correxir o cambio climático plantando eucaliptos. Entón, son capaces de darlle a volta a todos estos argumentos que teóricamente serían contrarios a esta devalo productivista para integralos como razóns que justifican os procesos nos que estamos metidos, non? E iso eu creo que é moi importante que desde o ámbito do coñecemento científico, da investigación, se esté moi alerta a esa utilización e a desmontar esos razonamentos. Claro, sí. Ten razón, porque aínda que efectivamente os eucaliptos captan moito CO2, pois habería que haber tempos de erosión, temas de auga, temas de biodiversidade e presentar o conxunto. Ten razón. Sí, sí. Una pregunta. Deduzco que el primer problema ambiental desde tu punto de vista, y es así seguro, vamos, es el agua, ¿no? En Galicia. ¿El segundo cuál sería? Bueno, hai varias, no, para min hai varios problemas. A inacción en xeral, a inacción climática é un problema, inacción, non? Eso que conleva pois que non tomemos as medidas suficientes para preservar a nosa auga, pero tamén a inacción á hora de non tomar as medidas suficientes para o mellor preservar pois os nosos montes como debemos, non? Pasarou xente por aquí moi cualificada no ámbito forestal e seguro que lles falou de plagas, seguro que lles falou de outros problemas que estamos a ter, non? Entonces,
para min, o feito este de que non sexamos capaces de protexer os nosos ecosistemas é moi grave, porque tampouco somos capaces de preservar o que son os nosos bancos productivos de terra, non? Non somos capaces tampouco de preservar o litoral nin as pesquerías, que é hoxendía deplorable a situación, literalmente deplorable. Entonces, o que é máis preocupante para min é ver toda a degradación na cadea, non só na auga, puxen a auga como exemplo, porque aí de verdade que podíamos crear, o sea, xa recuperando o coñecemento tradicional xunto con calquera outra nova solución que non implicara grandes investimentos ni moitas cousas, pero simplemente guardar augas pluviais, etcétera, etcétera, podería levarse a cabo moita mellor poderíamos sacar moito mellor partido deso. Pero a mí o que me preocupa é a inacción e me preocupa tamén a escasa empatía ca situación, non? Iso é o que me preocupa, o despegamento do cidadán con respecto ao medio no que naceu, ou no que viviu, ou no que debería criarse, ou ter criado os seus fillos, ou querer criar alguén no futuro, non? Ese despego tamén me preocupa bastante, ese desapego, esa falta de discurso, non? Que vemos que, por exemplo, agora, curiosamente, os franceses teñen ese discurso, teñen o terroir, teñen esa cultura, non? A cultura do medio. Preocúpame que non teñamos nós unha cultura de identidade, independentemente da cor política, pero unha cultura de identidade propia que nos faga preservar o noso medio e ser máis cautelosos co noso medio. A todos os niveis. Podemos falar de usos de auga, pero podemos falar de calquer outro tipo de recurso, o moito que usamos todo. Bueno, os franceses teñen 50 centrales nucleares e van facer máis. Sí, é unha decisión, sí, ese é o ámbito, pero, por exemplo, se falamos da agricultura, por exemplo, sí que teñen unha conceptualización de que queren ter autoabastecemento na medida do posible, priorizan o propio versus non o propio, etc. Aínda que, obviamente, é fundamental tamén ter mercados libres de importación e exportación, pero ter o chip posto no que realmente queremos ser. Que queremos ser? Eso é o que me preocupa a min, que eu non sei se temos claro que queremos ser. Te refires aos cidadáns ou aos políticos que nos xestionan? Ambos os dous. Vale. E unha última cousa, é descender de escala, é dicir, igual é demasiado penalizado, que incidencia ambiental teñen focos de contaminación como a balsa de lodos roxos da Lúmina, sobre todo que incidencia e que, digamos, duración no tempo, como se claro. Como se neutraliza eso? As pontes eso sí que é un mar morto, non? O vertedoiro de Nostián, que se me ocurren como 3 ou 4 puntos que son altamente contaminantes e de moi difícil neutralización. Totalmente, hai moitos máis, seguro. E o problema que hai as actividades extractivas en xeral, por exemplo, que hai moitas en Galicia. Os proxectos de restauración son estes que acabamos de ver. Mencionamos a Lagoa das Pontes, ese é o proxecto de restauración. Bueno, pero eso foi, quero decir, como explicar isto? Pois eu creo que os exemplos que se acaban de mencionar son suficientes, transparentes por si mesmos para poñer nomes e apelidos a preocupación que eu teño, que non temos unha preocupación polo noso medio ambiente en xeral, non? Cales son os impactos destas lagoas? Pois son descoñecidos, pero si se sabe que son impactos moi a longo prazo. Porque como vamos a poñer algunha vez esa terra outra vez en productividade? Canto teremos que, imaginemos que houbera algo para neutralizar iso? Canto costaría e cantos anos costaría neutralizar todo iso? E como a eso múltiples circunstancias. Preocúpame a apatía nese senso. Cando me preguntabas de Finia, por exemplo, eu traballei na pericial do buque Prestige, que foi a que empregou a Fiscalía, a persoa que fixo a análise do impacto de 4.400 millóns de euros. Que me preocupou a min do Prestige? O ano pasado foi o 20 aniversario. Pois preocupoume que non houbera unha resposta cidadá para decir cantas toneladas temos aí de petróleo aínda abaixo? E como están os tanques? Ou tamén me preocupan cousas de, bueno, aquí en Fisterra temos un cementerio de residuos nucleares.
É como vai o tema. Voto de menos ese discurso en Galicia. Independente da cor política. E oxalá, o gallá, todas as cores políticas tiveran este discurso. Porque é un discurso estupendo cara ao futuro dun país. Sí? Bueno, perdón. Problemas que temos en Galicia. Bueno, eucaliptos, minas, uso de glifosato indiscriminado, esgotamento da pesca, erosión, incendios. Sí, tamén incendios. Os eólicos que son colonialismo puro. A desruralización que padecemos. O lixo que se produce está extendido e distribuído por todas partes e mal recollido. A contaminación da costa. Pero que máis problemas queremos? Sí, eu creo que aí hai unha boa batería, pero que todo contesta un pouco a esa escasa empatía, esa escasa... De todas maneiras, por non quedarse ca parte negativa ou pesimista, hai dous casos recentes que son un exemplo. A rebelión, digamos, dos veciños contra a mina de Corcoesto. Me tocou de cerca porque estou facendo o plan xeral de Cabana de Bergantiños. Unha rebelión absoluta. Os políticos estarían encantados de que se fixera, o que pasa que non se atreveron, digamos, a plantarlle cara aos veciños. Ou a de Touro, que tamén está igual. A de Touro, que coñezo eu, sí. Pero a de Corcoesto era, penso eu que era moito máis grave porque era unha zona moito máis sensible desde o punto de vista ecolóxico. Quero dizer que cando se protesta, a veces produce efectos. É só un último apunte. O valor das palabras que decía Pere Bordío, non? Isto de Galicia refuxio climático é moi perigoso, non? Súper perigoso. Porque non é certo. Súper perigoso. Dá unha tranquilidade que non todos sabemos o que estamos falando, non? Entonces, a veces está... Porque xa ten calado, quero dicir, o popular xa sabe que somos refuxio climático, parece que somos un oasis absolutamente pechado, non? Ese é o discurso da inacción. Se somos un refuxio climático xa non hai que facer nada. É o discurso da inacción. Cando traballei hai uns anos en temas de materia de incendios forestais, por iso coñezo algúns compañeiros que pasaron por aquí, había un titular abraiante nun periódico que decía: os montes galegos non son unha Barbie, é dicir, se autorrexeneran cando pasa un incendio. Eso me preocupa moito, ese é o discurso da inacción. É un discurso que temos que mudar todos, que creo que temos suficiente información hoxe en día, que CECAIS é o noso deber como cidadáns mudar ese discurso. Poñer todos un pouco o grao de area nos nosos ámbitos temáticos, nos nosos traballos, porque isto non é así, non ten sentido ningún. Que refluxo climático? Non existe tal concepto. Si existira, xa estaría no mercado. Déxenme dicirlo como profesora de economía. Se existira o concepto, mercado ten, xa habería o produto. Quero dicir, é moi preocupante, pero sí, algunha das cousas ven daí, pero é moi preocupante esa visión. Moi preocupante. E deberíamos, mentras tanto, tratar de utilizar o tempo que temos con urxencia e intelixencia para buscar solucións non demasiado costosas, pero solucións que podemos acadar e tratar de mellorar a situación e poñernos un pouco máis preparados para o que eventualmente pode vir en calquer momento. Deixademe rematar con unha anécdota, porque ve moi ben ao caso, me parece. Nun determinado lugar da Mancha, que é aquí en Galicia, están construindo unha autovía, e esa autovía está causando un gran impacto medioambiental, pero económico tamén. Está ocasionando impacto tamén nas aldeas que están cercanas a esa autovía. Ben, moitos paisanos estánse quedando sin auga nos pozos.
ou de feito quedaron sin auga nos pozos. Non é pola sequía, nin é por nada, é porque o nivel freático descende unha vez que se abre unha zanxa enorme que vai ainda máis baixo co nivel freático, sale auga pola autovía, entón automáticamente desaparece dos pozos dos paisanos que están cerca. Pero os paisanos que están cerca din: oxalá a autovía, en lugar de vir directa, viñera outra vez, porque nos collía máis terras e pagámonoslas. Bueno, outra vez o cortoplacismo, a inacción, eso tamén me lembra un pouco o discurso de algúns pescadores cando Gaia viñera outro Prestige, que tiñeu aquí unha subvención diaria, non? Cartos para hoxe, fame para sempre.